Carballés do ano 2014. Don Jesús Antelo Quintáns. Falar de Cances e a súa parroquia nos últimos case 50 anos é falar do seu grego, Don Jesús, pois é o seu párroco nada máis e nada menos que dende 1967. Jesús Antelo Quintáns naceu o 22 de maio de 1941 non lonxe de aquí, na parroquia de Rial, no concello de Val do Dubra. Cursou os estudos no Seminario de Santiago de Compostela e ordeouse sacerdote o 4 de agosto de 1964 na igrexa de San Martiño Pinario, tendo o seu primeiro destino como coadxutor en Carballo. Alí compaxinou o traballo eclesiástico co de mestre na Academia Leus. Lembra daquela época que organizou quizáis a primeira excursión do catecismo, coa oposición do párroco Don Venancio. Tamén organizou naqueles anos unha excursión a Asturias, que supuxo para moitos mozos e mozas saír por primeira vez de Carballo. En 1967 trasládase a poucos kilómetros da capital do concello, facéndose cargo da parroquia de San Martiño de Cances. Durante uns meses compartiu o posto co párroco emérito Don Tomás do Sil, moi querido na parroquia e que faleceu a finais daquel mesmo ano. No ano 1975 retomou a faceta de ensinante e empezou a dar clase no recentemente inaugurado Instituto de Bacharelato Alfredo Brañas, onde permaneceu dando clases de religión ata a súa xubilación. Moitas xeracións de estudantes de toda a comarca de Bergantiños foron alumnos de Don Jesús de Cances, como se lle chamaba para distinguilo do outro crego docente, Don Jesús Barrientos, que era Don Jesús das Monxas. Dende que está en Cances, veu realizando sustitucións doutros cregos da zona cando foi preciso. E así, estando de crego en Verdes, inaugurouse o refuxio, en cuyo evento colaborou. Un dos primeiros obxectivos que se marcou ao chegar a Cances foi que todas as casas da parroquia tivesen auga corrente, servizo do que carecía naquel momento. Logrouno. Tamén xunto cun mestre chamado Ignacio do Sil Maneiro, creou unha cooperativa gandeira para a venta de leite e compra de diversos produtos para o gando, nunha época en que o cooperativismo era infrecuente. Decatouse de que a única estrada que había era a que ía á igrexa. O resto das vías para chegar aos distintos lugares da parroquia eran corredoiras. Por iso, incentivou e colaborou activamente, xunto co resto dos veciños, con traballo manual, en facer vías decentes para comunicar os diversos lugares. Logrou que se construíra unha escola infantil para os nenos máis pequenos, que curiosamente foi inaugurado como mestra por María Fuentes, a parella do outro carballés da presente edición. Como anécdota, en 1968 houbo un terremoto que botou abaixo o teito da ermida de San Pedro. Ao quedar en ruínas, Don Jesús aproveitou coas aportacións dos veciños para facer unha capela máis grande, que é a que hoxe en día existe. Dende o punto de vista asociativo, sempre se preocupou pola unidade e participación social da parroquia, tendo un papel activo na creación da Asociación Cultural San Campio e na Asociación de Veciños, referentes asociativos na nosa comarca. Pelexou pola construción dun campo de fútbol, o que tamén logrou, e xa nos últimos tempos por un centro social, que é usada intensivamente polas distintas asociacións da parroquia. Ademais, dende sempre, foi un colaborador moi activo de Cáritas de Carballo. Dende hai uns 10 anos, forma parte da Unidade Pastoral de Carballo, formada por 4 cregos, que abarca as parroquias de Carballo, Bertoa, Lema, Lemayo, Vilela, Razo, Oza, Cances, Sísamo e Goiáns, para atender ás necesidades pastorais. Directa e fundamentalmente, ocúpase das parroquias de Cances, Bertoa e Razo. Boa mostra da pegada que ten deixado en Cances é que en 2014, coa celebración das bodas de ouro como crego, os veciños e veciñas da parroquia agasallárono cunha emotiva homenaxe. Gústalle recordar que ten colaborado co finado Manuel Rega en diversos eventos nas festas de San Cristobo en Carballo, como un campeonato de España de motocross no desaparecido circuito do Campo da Feira, corridas de touros no antigo campo de fútbol de Pedras Brancas ou un campeonato de España de boxeo, no que disputara o título boxeador José Legrá. Como se ve, o obxectivo que se marcou, o obxectivo que acadou. Como promotor e defensor dos altos valores humanos, sociais, solidarios e religiosos,
recollendo o sentir popular desta comunidade. Vimos en proclamalo Carballés do ano 2014.